Boas, son Adri Pardo, son doutora en arte e artista daqui de Burela. Participei en Amarte pola doble vía, podemos decir. Primeiro como artista, facendo o mural que tedes aí ás miñas costas, e segundo, o ano pasado como xurado. Amarte, esta exposición que vedes aquí, que é unha exposición ao aire libre que leva uns anos facéndose, atrae a Burela a un número de artistas que traballamos xuntos, que colaboramos, de distintas técnicas, distintas comunidades, distintas linguas incluso, e todos nos xuntamos nesa semana para facer arte sobre Burela. Moita xente pregúntanos que por que nos murales hai tantas baleas, non? Isto é debido ao pasado baleeiro de Burela, que para quen non o saiba, antes de ser famosos polo bonito, éramos famosos pola pesca de baleas. De aí que haxa tanta representación no muro. Ademais, o que máis carga tamén é o noso famoso bonito, o noso príncipe azul, e, arredor diso, moitas outras temáticas. Atención a moita xente o por que aparecen baleas pintadas aquí no mural. Seguro que os seus autores quixeron facer referencia ao noso pasado baleeiro, que se remonta aos séculos XIV, XV, alcanzando o seu esplendor no XVI e xa foi rematando a medida que se estendía o século XVII. Tanto foi así que, dentro da Galicia cantábrica, os portos baleeiros de máxima importancia eran os de Foz, Nois, Burela e San Ciprián. A balea era unha fonte de ingresos moi importante, tanto que a quen lle pagaban as rendas o poblado, o barrio dos mariñeiros, o barrio, as casillas do Porto, vamos, que nin a barrio chegaba, era o obispo de Mondoñedo. Mentres que os labregos dos outros dous barrios, o de Burela de Cabo e o da Vila do Medio, pagabanllas a dous irmáns. Eran os señores feudais de que dependían, vivían no castelo, na casa Torre de Burela de Cabo e outro no Pazo de Vilar. Pero, como hasta o século XVII, repito, os máximos diñeiros obtíñanse do comercio da balea, entón as rendas fíxose con elas o obispo de Mondoñedo. Más cousas, aquí había, xa non existen evidentemente, pero había unha garita e máis unha atalaya, bastante grandes. Para que? Bueno, pois había vixías, entonces por turno os mariñeiros íbanse encargando de otear o mar para ver se avistaban eses grandes cetáceos. Entonces, que o típico, balea á vista. Bueno, pois armaban todos, arpóns, por eso se refiren os libros xa antigos á caza de balea máis que á pesca. Co tempo, a segunda metade do século XVII, deixaron de aparecer por aquí. As causas parecen ser debidas a cambios climáticos. Fálase tamén que tanto arponazo, tantos viñan, que as pobres, quedaron ao borde da supervivencia, pero máis seguro é polo cambio climático, que buscaron outros mares, entonces xa decaeu, e foi cando se botou abaixo tanto a garita como a atalaya, non facían falta. A partir de aí, un dos peixes estrela de entonces era a sardiña. Falei e dimos a miña visión como artista de como vivín dende dentro, non, digamos, e agora vou vos contar como se vive dende fora, como xurado. O xurado reunímonos, paseamos durante os murais os 4 días que se está a confeccionar para ver como os artistas van desarrollando a súa técnica, porque é algo fundamental ver o proceso, e, aparte deso, o último día, para deliberar, xuntámonos e debatimos, que valoramos como xurado, valoramos sobre todo que o pobo este representado, e sobre todo que sexa un mural que conteña Burela, un mural que fale do mar. No caso do meu mural, o que uno mar, que tedes as miñas costas, unha rede atrapa a todos esos nenos de distintas culturas. Por que? Porque algo fundamental para min en Burela, relacionado co mar, non é só a pesca, sino tamén esa pesca de culturas e persoas que imos traendo aos nosos fogares, aos nosos institutos, ás nosas vidas. Entón, esa multiculturalidade de Burela está representado en o que une o mar. Não na Burela, não estou contente. Não na Burela.
Buenas tardes, mi nombre es María, soy presidenta de Huatuco Tabanca. Somos un grupo de huatucarera que pensamos desde 99. Bueno, Huatuco es un grupo de música tradicional de Cabo Verde. Antigamente estaba prohibida, porque el Huatuco nace otra vez de esclavitud. Cuando robaron Cabo Verde con esclavos, entonces las mujeres no tenían derecho a nada, no podían hacer nada, no tenían voz a dar. Entonces un día pensaron a Huatucar en peto para llamar atención, para reclamar. Entonces ahí es donde nació Huatuco. Yo pienso que sirve para representar Burela, nuestra cultura también, y España entera. Porque también la gente de Burela nos apoyó mucho en esto. Incluso la consejera nos dio dinero para comprar uniforme y todo, hacemos un festival aquí mismo, representamos el Huatuco. Ensayamos, representamos Huatuco, daí adiante que vamos. E por primeira vez que salimos de Burela fomos a doar. Já completamente andamos Galícia inteiro, como disse Antonino, já fomos a Zaragoza, Barcelona, Sevilla, a Madrid, Navarra, já fomos todos. A Galícia já andamos todos.